xente podía estudiar, viña a estudiar unha ingeniería, pero tamén traballaba. Todo o rapaz que aquí traballar era unha historia así un pouco mal vista, de segunda división. O sea, eso estaba incluso indicado a través da forma de vestir. Os mariñeiros vascos vestían de azul. Os mariñeiros aquí en Limeira, pois, vestían con roupa bella. Da forma que non vestían uniformes. Despois empezaron uniformes de blancos, pintores e tal. Unha cousa un pouco así, pero quero introducir isto para ver a importancia que ten o estudio no facendo traballo, da funcionalidade dos enxeñeiros polacos e tal. Aquí, por razóns incluso profesionais, se ve perfectamente rapaces que son moi bons estudiantes, despois son moi malos porque non o creen no grupo, non? Se convirten en uns burros porque xa non están asociados ao grupo, saben de chapóns. Pero tamén se ve fillos de empresarios, fillos con unha enxeñería ou con unha carreira de arquitectura, e que seu pai empresario é un albañil. Un albañil é unha persoa que non ten estudio. E vese humillado polo pai, e tantos estudios para nada, que humillar nos fillos para nada. Esta historia un pouco dado a volta, non? De forma se ve, os maiores empresarios de Galicia son Xo Jove, era un carpinteiro, o de Inditex, que, bueno, era un repartidor de tal. O sea, que de forma que os grandes empresarios non necesitas ser un enxeñero. Incluso, eu tuve algún paciente, empresario, que se sentía colorado, daballe vergonza cando quería, necesitaba dúas persoas para a administración. Entón, viñenlle, pois, 200 currículos. Ele quedaba asombrado, ele que fixera o bachiller nada máis, economistas, con másters, como foi eu a xulgar isto? Quer dizer que, vivimos unha situación de estudiar para qué? Pois eu digo, para qué? Para estar nunha lista nun partido político e ser o que queiras, non fai falta absolutamente nada máis que alguén che poña na lista. E entras nunha historia de poder e económico tremendo. E como estas cousas, e estes rapazos o ven, está obligatoriamente, desde 6 anos, 18, 20, que no fondo tamén, non sei se é todo un análise inadecuado, é unha forma de control social dunha serie, dunha xeración que se vai alongando 30 anos con conductas de adolescentes clásicas e que non sabe iso. Eu penso que isto ten que ver bastante dos políticos do poder. Sempre, que ten máis poder ten máis responsabilidade. No sentido que mentres están aí, non se moven. Témolos controlados, ainda que non disguste, obligatoriamente. Ainda que despois terminen o seu doctorado, o seu máster, e busquen eso, un traballo de o que sexa, pois nunha empresa donde o individuo que os vaya a seleccionar, dalle vergonza. Bueno, isto é unha paradoxa, un paradoxo horrible, que dá lugar un pouco a unha especie de esparrapento no que se vive, de un derroche inmenso, ainda que se saben pouco menos os afectivos clasificados, que están preparándose, facendo cursos, cursiños, para darlle puntos, para non sei que, ese tipo de historias que dentro da universidade debe ser horrible. Eu teño un paciente que aí non nos clavamos puñales porque manchase a sangre, senón tamén. Que dice, se parte de aí, en esa historia, entonces, que merece a pena? Bueno, en efecto, eu estou convencido que todo ten que ver con a maneira de controlar, de alguma forma, as persoas durante un tempo moi longo, canto máis longo, mellor. E non digamos eles que empezan a traballar con becas. Mais a mitad dos becarios son becarios pagados entre todos por os impostos, que lle pagan ao chaval moi malamente, e lle pagan ao empresario, ou lle descontan algo. Quer dizer que, cando non se arriba, parece unha coña paraguaya, ou como sei que o xa, pero é horrible. De aí que non me extrañe que moitos, para qué? Para qué?